Na zona de Valdeorras, os veciños tamén sufriron as consecuencias dos temporais, concretamente Vilamartín de Valdeorras quedou completamente incomunicada. Por que? Porque a Nacional 120 era absolutamente un río que deixou a toda a veciñanza incomunicada e tamén sen auga da traída, que a estas horas seguen moitas vivendas sen auga da traída, sen suministración. Non só iso, tamén as treboadas arrasaron moitos campos e moitas vidas. José Luís, aquí foi onde desbordou o río no día de onte? Desbordou o río onte á tarde e sobre as 9:15, 9:10 da tarde e, bueno, isto era unha pasada ver o río aquí, Eu non vin cousa igual en 40 e moitos anos que levo rodando por este pobo. Este é o río Leira. Este é o río Leira, sí, un afluente do Sil. O que estamos pisando todo isto é lama. É restos de lama, isto sempre foi horta. Moveu araos de 300 kilos aproximadamente, levouse ali abaixo, parouse ali nun amaneiro, naqueles 3 amaneiros que había, e estaban amontorados ali, amoreados uns por encima de outros, pois volverá outra vez. Entón levos para outra parcela que teño aí máis arriba, para protexelos do río, porque isto non se sabe se volve ou non. Viches algo así na tua vida? Eu, como neste pueblo, non. Neste pueblo e nin en ningún sitio. Pero é que isto, con un afluente tan pequeno, cargar esa cantidad de auga, é que é impresionante. Tardou desde que choveu en vir a tormenta, o sea, en vir a auga, tardou como 3/4 de hora aproximadamente. E un que pensa cando ve algo así? Pois sínteste impotente. Un veciño díxome que levouche a maquinaria río abaixo. Teño seguro das casas e eso, pero non me cubre os aperos de labranza nunha horta, nunha parcela. Entonces, José Luís, vemos que a auga chegou a esta altura, aí vemos resto de lodo. Da cuba esa do sulfato, que se ven inas espaus trouxos o río. Imagínate a altura que hai, o nivel, e o ancho que é isto. Igual veis o volumen de auga que viña. Hai máis veciños afectados? Sí, hai 5 máis ou 6. Mas o que vimos abaixo, 5. Estaban os 5, uns por encima de outros, amontonados. José Luís, esta é a túa adega? Esta é a adega aquí onde teño o viño para o gasto da casa. Mira, as cubas centenarias, mira como quedaron. A canto estará agora mismo o lodo todo? O lodo é igual, hai 60 centímetros ou 70 de lodo. Non, hai máis, mira, que xa se ve ali que xa secou. Hai 1 metro de lodo. O bon foi que non lle pasou nada a naide. A maquinaria, pois, bueno, se hai cartos, volvese comprar outra, e senón, pois, mira, fastidiache porque vale cartos, e tes cartos invertidos, pero, bueno, sí. E volven dar choiva, hoxe. Volven dar hoxe, esperemos que non sea como a donte, que sea menos, vamos a ver.